Quen es e en que lugar puxeches o meu medo? Van estas palabras cara ao centro do labirinto. Van sen fío que as guíe para evitar que volvan polo mesmo camiño, que sexan as mesmas cando regresen. Van comigo, que son muller e polo tanto son un corpo exposto á morte. Non vai ser este verso unha figura literaria de repetición, dise pronto. Noméanse axiña séculos de dor. O terror será así sombra e compañía cotiá, ese amigo que te quere mal, que fai de ti unha máscara de carne, que fai que sexas ti mesma sempre que ti mesma sexas ti mesma aterrorizada, ti mesma observada e xulgada ata saciedade. Quen es? En que lugar puxeches o meu medo? Eu tamén miro de fronte a violencia do xénero, tamén creo que a palabra é un recurso poderoso e con isto que escribín anímovos a participar no desafío poético.